O Lugo xa sabe o que gañar logo de superar claramente a un cacereño moi inferior. O 2-0 quedouse curto para os méritos do equipo de Quique Setién, que se adiantou no marcador aos 17 minutos. O máis listo da clase foi Marcos Rodríguez, que é o que saca rapidamente esa falta ante o desconcerto da defensa do cacereño, e Cristóbal, o lateral dereito do Lugo, marca o 1-0. Pouco despois, o Lugo conseguiu este tanto que sería anulado por fora de xogo de Javi Ballesteros. Só 2 dos 4 goles que marcou o Lugo, das 4 veces que o balón entrou na porta, só 2 veces subiu eses goles ao marcador. Este foi o 2-0, centro de Tornero dende a banda dereita, e Arroyo, sen dúbida, o mellor do partido, marcaba o segundo pros branquivermellos, o seu remate coa testa inapelable. E no segundo tempo, outra xogada polémica é esta, na que o árbitro interpreta erróneamente que Iván González, fora de xogo, que remata, que no fai é Ballesteros, en posición correcta, e anúlase esta xogada que puido supoñer o 3-0 pro Lugo. Máis oportunidades pro cadro branquivermello, esta de novo de Iván González, que remata alto. Un bo pase de Víctor Marco. A única ocasión clara do cacereño sería esta de Lolo. Reclaman os extremeños tímidamente penalti. En os últimos minutos, novas oportunidades, algunha flagrante pro Lugo, que non tivo acerto cara a porta contraria para ampliar a súa renda goleadora. Esta última é de Tornero. O seu disparo finalmente vaise contra o poste. Non foi goleada, pero sí triunfo suficiente e convincente para comezar a sumar de 3 en 3.